lembrades, aquí estamos, no, a voltas co prato. Sí, estou eu, son eu hoxe o presentador. Non puido vir Fran porque, bueno, pues está a outras cousas. Nada, lembrade que aquí no, a voltas co prato, cociñamos todo o que nos pedides. As receitas son vosas, vos mandades as receitas e dices, oye, quero comer isto, quero que vexamos como cociñades isto que vos mando. Por iso, as recetas son vosas. E as receitas, tédelas todas, as de outros programas, témolas no Instagram. Instagram, esa cousa tan desconocida que nadie ten. Pois nós tamén temos receitas aí, no Instagram. Ides aí, no @avoltascoprato, @avoltascoprato, e aí podedes ver as receitas todas que imos facendo aquí no programa. E quen cociña esas receitas? Diredes, home, podelas cociñar ti, Marcos, que ti sabes facer de todo. No, non as cociño eu, Temos os mellores cociñeiros. Perdonade que eu a mellor estaba desmirando, eu estaba mirando para ali e estaba aí na casa, perdonados da casa. Vale, pois quen cociña? Temos a Xulio Mato e a Begoña Vázquez, que saen por aquí. Veña. Que tal, chicos? Madre mía, levamos un tempo falando para outro lado e estaba aí a xente da casa, Bueno, eso pásame a min tamén. Bueno, Ai, Dios mío, que empanada piñosa, Constantemente. Eu non sei ainda que cámara... Como ides? Como foi o fin de semana? Foi ben? Moi ben, moi ben. Moito traballo, moi ben. Faturou moito. Bueno, traballei. Que ben. Eu traballei gratis. Que maravilla. Pero disfrutaches. Disfrutei moito. Hombre, eso... Señor. Tive unha sesión vermú óptima. Pero por que? Traballaste na casa? Na casa, tive xente na casa, pasámoslo moi ben. Pero eso non é traballo, eso é amor. Bueno, amor é a partir das 11, cando madrugas, empeza a ser traballo. Uf, sí, terrible. Bueno, entonces non vos sigo preguntando polo fin de semana. No, moi ben, moi ben. Foi un drama de mellor. Foi unha maravilla. Hai que dramatar a semana, a min o lunes é o meu día preferido da semana. O drama foi o lunes. Ah, sí? Sí. Pero para ti é o día favorito? A min é o meu día preferido porque vou que andei e este ainda é máis bonito porque veño no a voltas co prato. Bueno, sí, señor. Un aplauso para Marcos. Eu tamén. Moitas gracias. Eu tamén era o meu favorito. Gracias. Sempre foi. Para ti tamén? Sempre, Sí, porque lunes. cerra. Sempre cerro e descanso da xente. Moi ben. Que importante. Pero ti non o notas porque vais aquí? Claro, veño aquí, pero isto é como hobby. Ah, bueno, moi ben. Isto é outra cousa de traballo. Moi ben. Bueno, pois nada, pois mira, hoxe mandounos un vídeo, María Otilia de Fene mandounos un vídeo mandándovos un reto, a ver se sodes capades de facer unha cousa que moi pouca xente sabe facer, vale? Así que, veña, adiante María Otilia de Fene. Estou moi agradecida que me invitades co programa a voltas co prato a ver como facedes, aprender cousas aí. Vexo que gusta moito o meu, que teño sitio a Xulio e máis a compañera que veña. Eu vou facer un salpicón de rape, langostinos, ovos cocidos, cebola, pimento verde e pimento vermello. Fago unha vinagrete de perexel, picamos os langostinos e facemos o rape. Engadimos todo, mezclamos ben e a nevera. Cando este frío, a papar. Que aproveite. Begoña, que te parece o reto de María Otilia? Pareceme un reto precioso. Salpicón. Quen non come salpicón no bravo? Home, habrá moita xente que non o come, pero... Por mal. Mal? Moi mal. Por que? Hai que comelo. Pero que o salpicón hai que facelo con cosas carísimas, non? Non, home, Todo o mundo non. pode facer. Xa verás como nós facemos con cousas Que va? non tan caras. Que va? É tirado. Home, a ver, se estás un bogavante e un centolo, pois que mellor, claro. Home, sí, pero ti valo facer con... Non o vas facer Eu con vou facer con pulpo e con gambón. Un salpicón tropical. E non lle metes peixe sapo que... Tropical é o meu, Bueno, Tropical é o meu, mira. O meu era de trópico, cual era? O de cáncer ou de Pero, trópico? un momento, para, estamos falando do O teu. meu é de Capricornio. E o meu é de cáncer. Por eso, son distintos Son trópicos. distintos trópicos, claro. Entonces, ti Sí, valo sí. facer con un mango... Pulpo, mango, aguacate, langostino... Tropical. Langostino, Bueno, gambón. e agora tócalle a Julio, porque a maneira na que nos coñecimos Xulio e máis eu Sí. foi todo por culpa dunha piña. E o tipo é pesado que a piña. Ahora virá ca movida que vou meterlle piña ao salpicón. Eu xa vou adiantando que pode ser o que pase hoxe aquí. Varlle meter Efectivamente, piña ao Marcos, salpicón? dos creadores de Zorza con Zorza piña... con piña chega salpicón chega- con piña. No, Toma vamos a ya. facer un cóctel de gambas. O que, home? Vamos a facer un cóctel de gambas en piña. Vamos viaxar no tempo os anos 80. Wow. Daquelas celebracións que comías media piña chea de gambós. Non te acordas deso? Ti eres moi novo. Eu daba mo beberón en piña. En piña. Eu en piña era... Pois xa verás que chulada. Vámola a abrir, vámola a baleirar, vámola a picar, vámola a mesturar con un poquinho de verdura, vamos a facer unha salsa rosa super sinxela. Ajá. E vamos, o que pasa co gambón, en vez de cocelo, vámonos saltear. Entón vamos a dar así un toquiño máis. Un je ne sais quoi.
Moi ben, pois, nese cuá, imos con Begoña. Veña, Begoña, Bueno, pois empezamos. necesito a alguén de producción que me traiga un pouco de auga nun bol. Que queres? Auga. A quen yo pido? Juan, auga nun bol. Que sea, persona, auga Mira, nun bol. botamos esta así un pouco, así. Moi ben. Vale. Esa, queres máis? Faltaría un orxeor, no. Consigo, Mira, che. o primeiro que vamos a facer é aprender a cocer ben un gambón. Moi Vale. ben. Un gambón, un camarón, unha cigala, calquer tipo unha de cigala marisco así. con cola. Vale, que moita xente, pois, non sabe. E Pasa, nas que festas... Coche solucionar a da auga, vaya dando. Sí, sí. Trae aquí. Nas festas auga. é importante. Tama aquí, Entonces, auga. Auga a ferver, Moi ben. sal. Entón, próbala. Espera. Faltalle sal. Faltalle sal. E Vamos se a botar un queimas o poquinho máis. dedo, non... Non queimas o dedo, home. Se non próbalo cunha culler. E ti non lle Vale. botas unha cantidad así de sal en concreto? A ver, normalmente sí que se lle bota, vale, pero eu sempre lle digo á xente, como mira do que se ri que vai cocer huevos, Xa. Este tío. Que seguro que os botas recién sacados da Recién nevera. Home, seguramente. De verdad. Mira, que ten que saber, Amar? Ben. Tú, cando vas á playa e tragas un pouquiño de auga, tenche que saber igual a auga que na que coces os langostinos. Bueno, mellor que este- sepa un pouco mellor, Que a veces. home, que sepa un pouco mellor porque a veces venga un pouco Sí, enlodada. pero Ou escoita con unha algas. cosa, Begoña. Que- Isto que estás dicindo ti de que sepa igual co mar, que tal, isto non será un superconsello. É un superconsello, pero ven outro. Entón non podemos, temos que inmortalizar o siguiente. Vale. Entonces, Isto non é un... este Espera un momento. é un consello que sepa amar, pero ahora ven outro, porque mira, Espera un segundo. Ti sabes sí. como faz aparecerte un bolcho de auga así da nada? Así. é unha maravilla. Auga super fría, se temos xeo, por moito mellor. Bueno, Vale. tampouco pidas tanto. Non había, Vale. non había auga, ahora non pide lo xeo tampouco. Entonces, ahora, temos que esperar un pouco. Moi ben. Home, xa non sabía que ibas a poder, non eras capaz de facer Bueno, cubitos. na casa, eso que vai Mira. facer ten que ser con xeo. Para que o que Sí, vai sacar mellor. daqui é para que quede todo... E engadímoslle tamén un pouquiño de sal. Tamén sal. Sí, un E se pouquiño de tivera sal. xeo, quedaría ainda máis frío. Quedaría máis frío, Porque moito mellor. a sal co xeo fai unha reacción química que enfría moito máis. Exacto. A ver, Mira, é que hai un truco Sí. e é moi fácil, porque non todo o langostino que che ven na caixa ou toda a gamba ou todo o que compres, non ven todo co mesmo peso. Entonces, sempre flotan. Cando empezan a flotar, empezámonos a quitar. ben. Sempre flota o que primeiro se coce. Vale. Ves como Non será eso un superconsello? É un superconsello, pero eso dáseme fatal. E entón que fago? É superconsello Sí, ou non? chama yo. Superconsello! Pum! Aí está. Moi ben. Pois superconsello. O marisco de Cando cola, flota? O de cola. cando flota, retirámolo. Se é de poñémolo concha, nun- cando flota, tirámoslo. No, se é de concha, sí, se é de concha. Eu, por exemplo, cando me ven a concha, cando me ven a meixo, o berberecho, todo eso, meteo sempre nun bol de agua fría con un poquinho de sal. Tamén sal. Para que desbaben e saquen un poquinho se traen Importante é arena. ter sal na cociña. Home. Parece ser, polo que vou Vale, vendo. a ver. Sí? Moi ben. Sin sal, a verdad que é mal. No, a ver, pois hai Mal. xente que come sin sal. Home, xa, pero é por prescripción médica, xa cho digo eu. Pero o meu sogro é porque agora meteuse iso na cabeza de comer sin sal e non o entendo. Tú levaste ben con teu sogro? Sí. Menos mal. Sí. Falas moito del. No, pero sí que levo-me ben, pero pasa que ahora douselle por non comer con sal e está me extrañame. De hora Home. chegaría Ao mellor foi ao médico e dixeronlle, tes que comer sin sal. Que E va- naide se enterou de nada. Si vai un médico, marcha o médico antes que... Recétalle el algo médico. Sí. Sí, Bueno, seguro. tamén é ben. Ben, entonces ti botas aí Mira, todo, botámolo isto aí. supónse que estaría cheo de xeo e estarían agora conxelándose, non? Exacto, exactamente. E que fai? Por que o botas así? Para que pare de cocer, non? Para que pare de cocer, cortar a cocción, e aparte deso, pelan moito mellor. Vale. Se sea, queres que che pouquiño pele ben, tempo. Pouquiño tempo, non fai falta, porque o marisco Pero, non fai falta pero para un que se coza momento, moito. pero isto que acabas de decir ti ahora mesmo, isto de que é máis fácil de pelar, isto non será un superconsello. Tamén é que levamos moitos. O que pasa é que, claro, é que non termina o programa, senón. Pois entonces, como é? Solamente Se o que a metes cocción aí- do langostino podemos facer 30 minutos. Se o metes aí o langostino en frío, pela mellor. Pela mellor, sí. Superconsello! Fa! Aí está. E mira, non lle botei loureiro. Ostra, eso xa me parece Non. non me parece superconsello. No, pois eso sí que é un superconsello. Porco loureiro, a ti gusta? No. Menos mal. Non me Eu gusta. non lle voto nunca, É o Porque lle loureiro, come- é o loureiro cómelle- intento que caia pa finca do veciño. Eu non... É venenoso. Nada máis. Bueno, Xulio, como vai o teu? Eu estou pelando huevos. Caramba, os huevos en auga fría peláchelos, e cocíchelos, non? Cocinos, no, esto fixen máis Xa eu. os tiñas, o que? No, cocinos, refrieinos e peleinos. Moi ben, moi ben, moi ben. Non vira, que vos... Todo este tempo cociches pero uns ovos. nese intre vos destes tres superconsellos, Sí. Non foi... Pois, Bueno, mira, vai espabilando. eu abrín a piña. Sí. Vale.
Un truquiño pequeno, para que non baile, quitámoslle un poquinho da... Entón, xa temos a sentada, vale? Buah, pero isto é tremendo, o seu programa está salindo, Esto pero é- super ben pos Parece, espectadores. parece outro super... Sí, saber e ganar, parece esto, sí, saber e ganar. totalmente. Bueno, mira, vamos a abrirlas, vale? Vamos a facer un recipiente, vamos a abrir un rectángulo, un triángulo de 4 lados. De 4 lados. Pillamos así E un metes pouco. así un pouco de lado, non? Sí, vamos Como de lado, cuña. e metémolo así, Moi ben. e xa outro, vale? Sí. Ahora rascamos un poquinho máis aí. O que estás facendo, o que xa o dixeches unha vez, pero para que quede claro, é un recipiente. Un recipiente. Un recipiente. Un recipiente, Compraste unha pilla. vamos a facer un só, vale? Non nos fan falta dos. Vale. Vamos a axudar unha cullera ahora, porque todo isto vamos a picar, vale? Ok, Todo isto que temos aquí dentro vamos a picar. Non o tiras. No, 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 non se tira nada. Unha zorcica ou algo así, non? Unha zorcica, no, vamos a facer un salpicón. Salpicón, O sea, un salpicón, muy un bien. cóctel de gambas. Uy. Cóctel de gambas con esta maravillosa piña. Eso xa o temos, entón vamos a poñer aquí nunha fuente. Eu xa casi estou para emplatar, como podes ver. Pois fíjate. Vamos. Aí, deixámola. Eso é. Entón agora... Pouco vai coller aquí, tamén se digo. Bueno, eso depende, depende do que levantemos. Ah, Depende, bueno. porque mira, o cañoto vamos a quitar. O cañoto Muy que ben. este Non que puido temos no vir, medio. que tiñose outra cousa que Sí, facer. non. Estará ahora Pero xa- facendo así, pero tri, xa- tri, tri, tri. pero xa- Non sei, vai ter que saber, pero... No, Ahora, mira, pichu cada día- bailando. Bin. É unha Madre pasada, mía, é unha como pasada. fixo antes, que parecía que... É que parece que non ten articulación, verdad? Que pasada, que parecía que non sabía e sabe bailar o Sabe, sinvergüenza. sí, sabe, Moi sabe. ben, Bueno, mira, picamos ben, Vale. quitamos o cañoto que esta parte do medio, que a mí gustame comela, Moi ben. Gustame comela, pero como é algo máis Pero durecha, terá moitísima fibra. eso é todo fibra, 100%. Uf. Sí, eso, isto é o equivalente a 6 kibis, casi, de fibra que ten. No, menor. Ai, por favor. Bueno. Bueno, mira, ben picadiña a piña, vale? Bueno, Con isto tamén, aí está, picas todo. picamos todo ben. Non sei se Esto- lle dará tempo a xente da casa a apuntar todo o que estás facendo, No, hoxe, mira, pelei... Cocigo os ovos, Sí. peleinos, Eh? vale? E piquei os allos. Ah, bueno. Claro, porque eu parece que non fago nada, pero parece que non no, pero, paro, uf. Eu non paro. Bueno, Son unha máquina de traballar. Non sei o que pensará a nosa convidada, pero si imola presentar, imolle dicir que veña aquí ver o que facedes, e así que dámoslle un fortísimo aplauso a María Otilia. María Otilia. Aquí está. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal, María? Muy bien, muy bien. ¿Estás ben? Hombre, sí. Moita... Ver a toda esta familia, que Pois moi non ben. vou estar ben. Acércate, non lle teñas medo, ten ainda No, apagado isto. está apagado. Está apagado. Sí, está apagado, ainda. está apagado. sí. Vamos a prender ahora. Eu queríame cantar, que fai moito frío. Ai, no, fai frío. Sí. Eso sí, bueno, porque... Sí, ti non tes frío, Marcos. No, eu levo aquí toda a tarde e a verdade que aquí estou... Porque Moi ben. Que traballa moito e que pois a hace ver, por eso. claro. Mira, vou facer algo moi sinxelo. Ai, sí? Ti queres un A ver. salpicón, eu vou dar un toque máis tropical aínda. Sí. E vamos facer un cóctel de gambas nesa piña. Vale, vamos mesturar os gambós Gusta a piña? Justa. Ah, os bueno, gambós? menos mal. Justa Os de todo, gambós amigo. tamén. bueno, pues Vale. Que non me ves, Marcos? Vale, que pasa? Que en lugar de cocelo como se fai todo, normalmente, Sí. eu vou saltear con un poquinho de allo e todo eso, ese aceitiño, ese juguiño que vai soltar a gamba, vamos botar na salsa. Entón vamos ter un sabor multiplicado por 100. Bueno, o tema. Temos a piña e temos os gambós. Vacío aquí a piña, fixo un... Sí, fixo aí un cazo. Un derrame, sí. Moi ben. Un derrame. Os gambós vámonos saltear con aceite e allo, vale? Vamos a botar un poquinho de sal, que teño aquí. Sal, si non ten begoña, No, que teño. trato de sal, No, que... Seguro que Entero ten tens. sal. Eso non será azúcar. Trae o cheo, non te Teño preocupes. aquí, Sí, a tes. topeina, sí. Moi ben. Temos aquí o sal, Aí está. botamos un poquinho Aí de botar sal. yo aí, non lle botar na Sí, sartén. botamos yo aí e despois vámonos botando para aí. E vamos a ir adiantando a salsa rosa. Vale, vamos a facer unha salsa rosa super doada. Mira, teño aquí mayonesa. Vamos a botar a mitad de cantidad de mayonesa. Vamos a botar ketchup. A metade ou a mesma cantidad? A metade de ketchup que de mayonesa. Moi ben, Vale. vale. Vamos a botar o zume dunha laranxa. Sí. Que? Non sei, que estás como moi Tú, moi pendiente. moi reacio, No. moi reacio a miña receta. No, estou Vas facer esta pendiente a ver receita? como fas a salsa rosa, porque Mira, eu son como é moi bastante especialista grande- en facer salsa rosa. Como é bastante grande esta É naranja, vamos a botar mitad solo, vale? Ah, Pois senón vai ser todo naranja. se non vais a ver E moito, verdad? vamos a facer para adultos, entón vamos a botar un groliño de whisky. Ah, Só un pouquinho. hai que cantar tamén. Di ela que lle botes Hai un que pouco cantar, máis. hombre, claro. Botámosle máis? Sí. Un pouco máis. Para. Despois para. cantamos demais. Pasa. Bueno, Está aí. entón, e agora, mira, con isto xa teríamos a base da salsa rosa que vamos Non lle complementar botar con nada todo o máis? demais. Nada máis. Podemos botar salsa perris, podemos botar o que queramos, pero vamos a facer unha moi básica, vale? Moi ben. E así, remexes.
Fíjate, sí, esto sí. é... Una maravilla, Poderíamos ¿eh? estar media hora mirando como remexe, pero non nos interesa, Pues xa porque está, xa vamos... está. É Imos unha ver o que para fai saltear. Begoña. Vamos a Begoña ahora, a Oxe, ver. Xulio dixo que traballou todo o fin de semana e ele dixo, hoxe non vou, Madre hoxe mía. Nada, fago que non se un iba- cotel de que gambas. non se iba a forzar nada. Pois nada, aquí está Pues a ver. Begoña. Benvida. Igualmente. Bueno, gusta o pulpo? Cuéntame todo, muller. Que maravilla. Así dá gusto. Non é cousa pobre para min. Pois xa teño preparadas unhos gambóns e vouche facer un salpicón. Vale. Pouco máis tropical. Ajá. Vamos a botar un pouco de aguacate e un pouco de mango. Vale. Vamos a botar pulpo, vamos a botar o gambón e depois vamos facer unha vinagreta. Moi ben. Vale. Entonces, o que vou facer é pelar os langostinos. Non sei se a directora quere que pele langostinos. No, quere pela, pasa que faga vinagreta. a directora está súper preocupada Sí. porque veo que María Otilia puxo unha carica así Sí, como... así. Pois é unha carica que me vai gustar todo. Ai, era cara de gustar todo. Vai ser un problema, É que non le baches a engaño porque parecía que non te Bueno, estaba pero- gustando nada do que dixo. Non é Vou facer problema. uns gambos, voulle meter aí un pouco de Pues cebola, mira. pimento e non che gustou. Marcos, non é problema. Non é por eso. Dous tappers e punto. Iso é verdad. Trouxéchelos. No, Ah. hombre. Eso nada, a ver, proporcionámoslo dale eso. luz aquí, Outro claro. programa. Eso non, eso. Non hai problema. Pois nada. Pois ela, vai pelar así os gambos, meteulos vou aí en cortar o auga con pulpo. xeo, con moitísimo xeo. Sí, pa que enfriaran. Para que enfriaran. E ahora depois vai cortar o pulpo, que xa o coceu antes, veo as 3 da E tarde. vouche facer un pan. Aparte ben. deso, Tamén. cuidado. Un que? Un pan. Cuidado, Vou facer un pan. Ves? Un pan. Un pan, un pan. Bueno, Vai eso cocer un pouco pan. tens que estar súper atenta. E para eso vamos a dicir que vou te acompañar ali, para sentarte, para que o vexas desde como se estiveran na casa. Igualito. Vale, o sea que vente sin por aquí, problema. vai andando por aí Sí. por diante, aí por detrás, aí. Mira, e trouxemos estos invitados de público. Moi ben, pois sí, pois Pois perfecto. preséntate e xa os conoces e xa... Bueno, buenas tardes, aos que Buenas non vin. tardes. Vale, e aí queda María Otilia. Wow. Pois nada, pois xa me tardaba a min, xa me tardaba este verán, pero por fin coincidimos con un salpicón, vímoslo cociñar hoxe. Se nos poñemos estrictos, o salpicón é un prato preparado a base de alimentos picados, condimentos con sal, aceite, vinagre... Vamos, é un prato exquisito, pero hoxe en día é un pouco anárquico. Non ten unha receta fixa, aínda que temos algunhas máis clásicas que outras. A ver, non pode faltar un pouco de peixe sapo ou bacallao, e tirarlle aí uns langostinos ou engadir unhas talladas picadiñas de polvo. As combinacións son infinitas, eso sí, cunha boa vinagreta, pementos, cebola, vinagre e ala, xa estaría. Hoxe, Julio e Begoña varían, ou desvarían, que eu creo que é o que está pasando, ao redor destas premisas, pero cada un co seu entender. Ao mango, a piña, ao aguacate son totalmente opcionais, pero a verdade é que eu prefiro probar as dúas tolemias, que sempre me dan moi bo resultado. Eu recomendo-vos que as fagades na casa como fago eu. E estes días que veñen días de calor, dadello salpicón e xa non lo contades en A Voltas co Prato, en Instagram. Contades aí, oi, a mí saliume ben este salpicón que fixo Julio e, bueno, pois eu optei polo de Begoña. Así que, aí, no A Voltas co Prato, comentades. Que, chicos? Y es que a mí me gusta. ¿Cómo ides? Moi ben, está moi ben. Suavecito, También dulce. Muy bien. A ti Ahí como che está. gusta o pulpo? Me vuelvo loco. Blando, Vale. eres dor de duro ou dor de blando? O qué? O pulpo. O pulpo. Ten que triscar un chisco. Por favor, eu son de... No, gústame máis ben tirando a duro. A mí tamén me gusta un Gústame poquinho máis así, porque Así cando está triscante, hablando, trisca. pois é unha cousa así... Así que non... Mira, vamos a botarlle aquí. Vamos a botar o pulpo, vamos a engadir os langostinos. Langostino, bueno, gambón. E agora vamos a engadir este aguacate que temos aquí. Mira, enseñaría un truco para abrir o aguacate, pero xa lle quitei a pívoda. Totalmente. Entonces, nada, eu o que fago é sacolle a pívoda e despois picolle así xa dentro del. Ai, sí, tamén Xa lle vou fago. picando, ves? Eu... Agora remexo e xa Mételle sale, así, ves? abres Mételle así. o coitelo. Claro, métese aí, Mira, xa sale cortado, E xa ves? sale Mira. cortadico. Xa sale Mira que cortado. Non necesitamos nin tabla pesto. Isto é unha maravilla. O aguacate foi un invento que veo que é verdad. Isto é unha maravilla. E agora vamos botar o mango. Aí, Aí está. Moito me gusta, tamén, tamén a min. Ai, E facemos a mesma técnica. así. Picas así, Aí, tras. aí. Isto non ten pígoda, verdad? Ten pigo. Bueno, ten un así, pero como... ten É parecida a do calamar, verdad? Sí. Por si que se parece. Ao mellor gusta os páxaros tamén. Sí. Cada calamar encanta os am- páxaros. Pois eu non sempre tive a dúda se era do man. No.
Mira, aí vai, botamos Moi ben, eso. pois- E agora vou co panciño, vale? Pero non sei se tens que marchar, eu voulle botar. Non teño que marchar, que o que quero é ir plantexando a pregunta que... Faltame un pouquiño de auga outra vez. Eh? Pero bueno, faltame un pouquiño de auga outra vez, gasteina no Ai, anterior. pero pido cheo. Estou fatal hoxe. Mira, tredelle máis auga, Begoña, que quere máis auga, Sí. por favor, Se alguén na casa... De mentres... Mentres eso. E mentres vou facer a pregunta. Hoxe vos preguntar, chamade, vale, chamade, que damos 50 euros a quen saiba a resposta á pregunta que vou plantexar agora. E a pregunta é, como lle chama Begoña a súa receita? E a resposta é... Salpicón tropical. Salpicón tropical, vale? Salpicón tropical. Así que chamade, vale? E... Tens que repetilo varias veces, Salpicón tropical. Esa é a resposta. Marcos. Sí. Si lle queredes meter un apelido, eu vou dar tamén os 50 euros, vale? Sí, non hai problema. Salpicón tropical, así que... Sí, salpicón tropical. salpicón tropical. Entón, e esa sería a resposta. Entón, Perfecto, ti ahora mira. cortas así todo Botamos iso. así, pouco a Eu pouco. vou conseguir auga, Begoña. Eu son un Estás- tipo resolutivo. Sí, sí, é verdad que sí. Así, ven. Tampouco pensei necesitar eu ese tanto. No, pero espera unha cousa, que lle vou quitar incluso as etiquetas pola publicidade. Que che parece? Pareceme genial. Oche, que vou te quitar as etiquetas. De mentres... Ten moita prisa, cao. No, de mentres, Ai, ben. mira. Sabes o que fago? Remexo este salpicón, Pues está complicado. que mira que pinta. Nada que ver cun cóctel de gambas, a ver, con No, piña, por nada favor, que ver. Nada que ver. Menos mal que eu lle traigo a convidado un salpicón. Estarme faltando, E mira, e agora, mira a vinagreta. 2 partes de aceite por unha de vinagre. Un pouquiño de sal. Moito me gusta E de facelo mira, nos botes. a mí tamén me gusta porque non ensucias casi nada. No? E Entonces, emociona mira, moi ben, emociona verdad? moi ben. E agora o que facemos? Regámola, así, E que lle botache aí, perdona? 2 partes de aceite por unha de vinagre. Depois Bueno, vamos... si non pasa nada que depois miro aí no Instagram E e zume- a e voltas comprando. zume de e limón dices tamén. aí o que é. Moi ben. Aí vai, mira. Que pintaza. Xa o temos así. E agora o que vou facer? Vou facer o pan. Que Vale. pan? Que vas facer un pan ahora se Mira. queda un pouco Xa pagado? verás, mira. Auga, Auga. fariña e un pouquiño de levado de panadería. 30 minutos, necesito un pouquiño de maxia. Vale, Vale. pois mentras Ahora remexo. ti vai remexendo e eu a máxia vou xa pedindo mentras Perfecto. estou con Julio, vale? Julio. La piña De la colada, piña me colada. pone bien loco, la goma con hielo, se Uf. me sube el coco, no agito ni Está bailo. feito un ¿Qué? bailarín, Sin Marcos? parar. Bueno, Sí. mira, La piña guardeiche aquí para que colada, diras, vale? O ¿Qué? niño de saltear o gambón. Temos aquí xa a salsa rosa e a piña. Entón vamos a botar este aceitiño tamén aí, Moi ben. que vai dar un montón de sabor. Mira, teño xa medio pimento vermello, Medio. sí, Moi ben? un par de ovos cocidos, Muy 2 ben. ou 3, dependendo do que máis nos guste, Todo vale? pa dentro. Todo para dentro. E aí teño máis ou menos mitad medio pimento verde. Vale. E aí teño máis ou menos mitad do gambón, que xa o piquei, e vai ir tamén todo aquí Aí mesturado. vai ir un picado e outro Vai ir un inteiro. picado e despois os enteiros vamos utilizar para decorar, Pa e decorar. para que nos sirva tamén para dipear. Moi ben. Pa que? Para dipear. Pa dipear. Dipear. Sí. Bueno, pero a ver, aí Pa si mollar, non sabe o que pa dipear, mollar, que é así pa mollar, mollar, culler, pa- así os pa mollar, culler o langostino, efectivamente. así. Efectivamente, mira, entón agora mesturamos, separei parte da salsa rosa porque para que non nos quede demasiado Ah. salsaza, sabes? Vale, vale, Ves? vale. Así temos, Ah, pois ten boa textura. ten moi boa pinta, non? Mira, agora que vamos a facer é botarlle aí un poquinho de perixil para que lle dé un toque fresco Moi tamén. ben. Sí, moi E despois é simplemente rencher ben. Sí. e decorar E xa está. cos E outros gambós. ti crees, o sea, isto era o que facían nos anos 80? Isto teño feito moitos para bodas. Nos anos 80, Moitos sí? cotes, nos 90. Cando empecé eu de prácticas, Sí. o cote Pero de ti gambas antes iban dixeche todas as que isto era bodas. un plato dos 80. Pero eu fixeno nos 90, Marcos. Bueno, chicos, E xa. agora no 2025 outra vez. Porque todo volve, Julio. Todo volve, Todo volve. todo volve. Todo volve. Sí. Pois sí todo que volve. eran modernos daquela, eh? Eran moi modernos, E moi eh. estilosos. Moi Sí, estilosos, verdad. chicos, que non vos dixen nada polas camisas, Sí, a sí. verdad que viñastedes así, super tropicais. Vinimos supertropicais. Moi ben. Trópico de Cáncer e Trópico de Capricornio. Sí, señor. Sí, sí. Sí, señor. Bueno, Caleo mira, de xa o arriba e temos. caleo de abaixo. O de arriba é o de Cáncer. Non? Xa non sei. Será por orden alfabético, non? Sí, claro, hombre. Digo eu. Moi ben. Que, ahora vas a Estou emplatar? pensando caregar, eh? Pois sigue pensando, pero emplata Sí, mentras vamos a pensas. emplatar, venga. Mira, metemos Vai dando aí. Vamos a encher ben. Moi ben. Para que se vexa que vai a tope, vale? Vamos a encher Buah. e vamos levantar O sobre o truco nivel... mellor é non darlle moita profundidade para que parece que leva máis, verdad? No, leva cantidad, Esto, Oye, non levas unhas cantas esto é un culleradas, primeiro plato... Pasa que María Otilia quería levar nun tupper así. Bueno, pero como... poñemos este que queda aquí. E agora... Entonces, que, en que quedaches? Que Capricornio arriba ou Cáncer Eu abaixo? penso que é Cáncer arriba e Capricornio abaixo, pero... Pero que? Pero non... Pero deixas non. aberto por si te Claro, engañas, verdad? non aposto, claro. Vale.
Entón, agora colocámonos estratégicamente así para que sexa xa ¡Qué ochentero. preciosidad, Julio! A verdad que aí sí que estás innovando a que no dan que é ganas, a que dan na... ganas de meterlle... Parece unha A que dan ganas de trirreme meterlle unha romana, pouca verdad? zarzai. Begoña, que che parece? Unha A min fantasía, parece unha cousa máis bonita que vin en moito tempo. Ostras, é que non Eu non che vi parece- nada, fai non che moitos parece anos unha que- nécora, non podes que non vir vía así nada igual. desde arriba, Isto é ver isto desde arriba, unha que parece... maravilla. Sí, sí. ¡Qué preciosidad, Unha piña Julio, con se está tantos quedando, pés. pero... Ten que ser. Con unha piña Sí, que sí. pode ir andando por aí. Pode, Qué É unha... precioso, de verdad Podemos que sí. chamar E piña ponlle algo así centola. que suba. Sí, ahora, es que me sobran van É por o que lle medio. falta, Algo así que lle dé un pouco de volumen para arriba. Pois espabila, porque vai che gañando no emplatado. Bueno, eu só non o supero. Vai che costar. Moi ben. Ai, que bonito, Mira que... E o tipo que leva a traíña iría aquí, ¿no? Claro, vai aquí. Vale, Así. aí está. Que xa vamos Estos vámonos poñer aí. Son os de Cabo de Cruz, amigo. Moi ben, pois nada, temos Tirán. aí xa a chamada. Vou con Begoña porque Moi a ben. pregunta é dela. Hola. Hola. Sí. Hola, ¿Cómo se Concepción. llama, Julio? Concepción, ¿cómo Hola, estás? Concepción. Sí, ¿Está Sí. todo ben? sí, pero de Julio, no oímos de Julio que se llama. Sí, no, pero Julio, eso es después. Ahora vamos con Ah, Begoña. vale. ¿Vale? Ah, con Imos- Begoña. Imos con Begoña. Ah. Vouche repetir a pregunta, vale? Sí, A sí. pregunta é, como lle chama Begoña a súa receita? Salpicón tropical. Moi ben. ¡Toma! Ala, 50 Ahí euros. está, 50 euros. E iso que non nos coitara de Julio, Claro. Quere os outros. Gracias. É que tamén o de Julio que é Moi tropical. ben, Concepción. Bueno, É pues moi nada, tropical. 50 euros para o huevo, vale? Bueno, ¿cómo os mandan? Mándanos por transferencia, Mándanos por transferencia. Hoxe en día non che vai ir Julio a levar os helicos e mándanos por internet. O Tilia. Ah, vale, vale. Vale, gracias. Venga, unha aperta grande. Chao. Chao. Bueno, pues Mira, moi ben, aí ves? estaría. Unhas tortitas de pan que son super rápidas de facer. Que se move. Perdona. É unha cociña moi móvil. No, pues tuño moitísima forza e movo eu Sí, así. sí, home. Entón, isto que fixaste? Un pan? Fixen un pan, sí. Pero pan... Parece unha filloa. Parece unhas filloas. Vos, en que ano estades vos? 2025, eu por favor. Vamos a 90, falar, esto nos 90. vamos a falar do pan. O pan, os primeiros pans eran de Landra, Ácimos, eran de eran Landres. ácimos. Eran así. Eran Eran de desta qué? maneira. Eran así, desta Cando non maneira. había leve, Planos. Claro, eran Botaban a fariña e pan e... fariña e auga, sí, sí. Sin levadura. E un poquinho de sal. E aquí botamos un poquinho de levadura. Ves como pasada, creceu? Así, Cultura hebrea, aí tes. Fíjate. Entonces, mira, estes son os primeiros pans así que como se Pues nada, facían. ti sigue facendo así pan, eu vou falar con María Otilia, vou a venir visitar. Parece filloa. Eh? Parece Bueno, ¿qué? Como... Deixaré un pouco sin Non te preocupes, eu ahora... Coño, estamos un gadito con todo. Como ves? Como ves a receita? Vexo estupendo, pero esta que... Tens non se pode algunha decir, predilección xa? No. Ainda non te decidiste? No. Home, eu creo que o emplatado lucido é o de... De momento, sí. De momento, sí. O de Begoña é así como moi multicolor, verdad? Así que... Non sei, cando prepare, a ver, A cando... ti, hai algún dos ingredientes que usaron que non che gusta? Gústame todos. Eso é o problema. Pero podes ter... Ai, no Escoita, me mollo dicir, nada porque... O aguacate non o No, soporto. porque depois ao mellor un día pido e non mo dan. Entón, para que me vou mollar? Se escoitan eles despois. Ai, no, Hai no. algo que non che Pois gusta? si A cebola? Gústame todo. Gustalle todo. Bueno, pues entonces... Alcachofa, si botan alcachofa, sí que xa nada. Si botan alcachofa, entón xa non como, ves? Non che gusta o alcachofa? No. Uf. Bueno, a mí sí que me gusta. Ai, a mí non, A mí sí que me gusta. A mí. Que non soporto é o flan, pero non lle van botar no salpicón, entonces tampouco tranquilo. Válame o flan, válame todo. Sí? Sí. Sí. Bueno, pues vente, Válame María todo. Otilia, Vamos. imos indo que eles xa casi Vamos. teñen así. Casi teñen listo. Casi teñen todo listo. Vente. Si queres bailar, podes bailar, Ai, pois, Están buscando xente na televisión de Galicia para bailar, Unhas cestilladas, non? Eu xa colleme e puña a bailar unha rodilla un pouco aí. Sí. Me está dando Rodilla, lata. si está mal, non é Son as medras. moi recomendado bailar. Claro que son, home, claro Home. que son as metas. Non sei. Bueno, pois aí tes. Que che parece o meu precioso, cóctel de gambas? Isto é precioso. unha... Non maravilla. Este verán non vai haber festa nunha casa que se precie que non teña... Santiago, esto, Hombre. están acabando as piñas todas en Galicia Esto- ahora mesmo para facer isto. Moitos venderon no Vilas, Ves? supoño. Bueno, pois aí tes, a ver se che gusta. Moi ben. Depois probamos e depois Sí, xa ahora proba o que elegimos, máis che claro. guste. Claro. Begoña Bueno, fixo pues unha oye, pues filloa aí pedimos un tamén. aplauso para Xulio porque... Hombre, é que o merece tamén. Despois vai a probar, Hombre, claro. Vente conmigo, Tilia. Aquí fixo Begoña, Ahora, Begoña, aí, según preparando. ela, pan. Sí, está Pan. facendo pan. Fariña, auga e sal, que? Está de pan, sí, ben, Pica yo, pan, vos. é como sempre. É pan.
Un pouco de levadura, como se Pues facía a ver, sabe a antes. pan. Antes, Claro, antes ten un toque facías- a filló, Antes o fermento facíase dun día para outro. Sí, co Claro. pan. Sí, Co sí, pan. é verdad. E para Que se fai fillos bastante tamén, pouco. unhas horas, polo menos, Nós non? facémolo ainda na casa, sí. Claro. Sí, sí. E nós tamén o Moi ben. tuvemos feito moitas Pois veces. mira, pois xa tería rematado o plato, así que damoslle un aplauso. Un aplauso. Vente por aquí. Vente por aquí. Vente por aquí, María Otilia. Ponte de este lado Moi bien. e vas probando. Vou probando dos dous, Vale, non? Mira, telo os- aí. os langostinos que Podes parece que ir queren probando. escapar. Vou Pusemos coller un un platico langostino que aquí. neste caso se me escapa. É que ele tamén non deixou moito sitio para Quería meter a coller- cuchara, claro, tamén quería coller fallaba. algo de por aquí. Pero bota outro E vai langostino. collendo aí. Ben, pois vou facer a segunda pregunta Ai, do Bueno, concurso, pues, vale? pois quero escapar. E damos 50 euros a quen chame o programa e acerta esta resposta. Que froita usa Julio no seu salpicón? Que froita usa Julio no seu salpicón? E a resposta é Piña. piña. Vale, así que chamade a ver que... Sí, sí. A ver si bueno, pues si acertades. Que fruta usa Julio no seu salpicón? Hola? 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 Eres Rosa de Moaña? Sí, sí. Moi ben, Rosa. Vouche fazer a pregunta. Vouche fazer a pregunta. Que froita usa Julio no seu salpicón? Piña. Piña. ¡Tómala! Aí está. Vai probando este, Otilia. Vai probando. Non acabes os platos. Tens que probar os dous que temos que marchar, ¿no? Claro. Home, non A ver, pode ser. Aí está. Proba o pan, Aí está, María Otilia. Así, a bote pronto, sin masticar. E xa me levas para a residencia. Veña, tes xa máis ou menos decidido quen é o gañador? Sí. Sí? Te lo De momento dice justamente o gañador de hoxe é... A ver, mastica, tranquila, que é de mala educación. O gañador, vouche dar tempo, vou non dicir despacio, vale? O gañador de hoxe do a voltas O plato. no prato é... Xulio. Xulio! Ahí va, pues, Aí está. vale. Está bonito. Peza semana estupendamente Julio. E nada, pois aquí xa temos o gañador do luns, así que gañou Xulio, María Otilia inda sigue masticando, inda sigue probando, está encantada e nada, eu deixo-vos, despídome de vos ata a semana que ven e quedades agora super ben acompañados cos compañeros da Hora Galega. Veña, ata mañán. Chao, chao. Chiquita, conocida en todas partes, le gusta comer cabeza, la chupa con mucho arte, la gamba la vuelve loca, langostino bien hermoso, y hay que verla menear la boca, y maripuri chupa que chupa.